Día Mundial del Autismo, un trastorno caracterizado por un grave déficit del desarrollo permanente y profundo. Afecta a la socialización, la comunicación, la imaginación, la planificación y la reciprocidad emocional. Porque eu estou convencido de que estas persoas, tal o que hoxe acaban de facer do Centro Menela, que o día de mañán van a ser unhas personas estupendos, traballadores, que van a facer moitísimas cousas, e eles, que agora nós os acompañamos moito, eles van a ser unhos amigos e unhos acompañantes dos seus propios familiares, dos seus propios pais, estupendos. Entonces, este ano vedes que Autismo Europa e as Nacións Unidas apostan pois polo traballo e o autismo, xuntos podemos. Juntos se puede, por eso hoy se han unido distintos centros para celebrar este día. El salón de actos del Museo de Arte Contemporáneo se llenó de chicas y chicos que se convirtieron en protagonistas y en espectadores al mismo tiempo de un acto muy bonito y muy emotivo. É o día grande para o autismo porque desde o ano 2007, como sabedes, se proclamou polas Nacións Unidas este Día Mundial de Concienciación do Autismo. Penso que é importante porque nos permite poder ter un acto como este. Mañán tamén teremos outro acto de conferencias pola tarde no Colexio Médico. Entonces eu penso que a nivel de visibilización de este trastorno tan problemático como é o autismo, faise necesario. Por ese gran trabajo que hacéis no solo hoy, sino todos los días, poniendo la cabeza y el corazón en vuestro trabajo. El trabajo social no es como otro tipo de trabajo, sino que los que, bueno, pues desempeñáis vuestras labores en centros como los que hoy están aquí, sabéis que tiene que ser algo vocacional sin duda y que tenéis que poner mucho más de lo que pondríais en cualquier puesto de trabajo. Hoy era un día festivo, pero también de reivindicación, una llamada de atención a los administradores para que apoyen a los centros que se dedican a velar por la salud, el bienestar y la educación de las personas que sufren autismo. O único que se bota en falta son sempre os medios. É dicir, que con máis medios pois podíamos facer moito máis do que se está a facer, pero esa é unha cuestión puramente política e de prioridades donde os gobernos deben incidir. El acto estuvo acompañado por actividades paralelas en las que participaron los jóvenes con autismo.